Vale, pois a instalación de Webex comeza activando a nosa conta. Que pasa? Que eu xa teño activada, pero debería despinchar no correo electrónico aquí, activate. Entón aquí xa me di o enlace non era válido, claro, porque eu xa activei. Entón aí tedes que activar, o noso correo electrónico xa está metido en Webex, entón teríades que meter simplemente un contrasinal para acceder. Lembrade sempre que o noso a nosa conta de usuario vai ser edu.xunta.gal. Si metedes .es non funciona. Despois pinchamos na dirección web. Vale, despois en Webex entraríades aquí, iniciar sesión. E aquí o que vos digo que tedes que meter edu.xunta.gal, senón non funciona. O contrasinal, que eu xa o teño grabado, e accededes a Webex. Podedes acceder así en versión ordenador ou podedes descargar a aplicación, que despois vos mostro, é o mismo. Eu casi vou utilizar isto, que dame a sensación que ten máis opcións. Vale, unha vez estou aquí, teño que planificar reunións. Entón, planifico. Vale, por exemplo, tipo de reunión, pois nada, non é unha conferencia, é meeting, reunión. Tema da reunión, por exemplo, vou poñer primeiro C, bioloxía e xeoloxía. Vale, contrasinal da reunión, pois o contrasinal que queira. De feito, podo meter eu un contrasinal. Deixades isto por defecto, porque isto é necesario que o tedes que pasar en algún momento, ou se non poñedes algo máis sinxelo. Vale, duración 1 hora, repetición, sí, porque eu quero facelo os mércores. Os mércores, entón terá que ser o día 1. Paseime de mes, o 1 de abril, ás 11. Teño a miña reunión de bioloxía. Dura 1 hora, ben. Repetición semanal, xa me queda esta reunión todos os mércores. Sen data de finalización, porque non sabemos ata cando imos estar aquí. Vale, aquí podo meter os mails. Ou non, porque lles podo pasar este enlace. Directamente podo pasar este enlace nun correo electrónico ou nun WhatsApp. Entón eu deixo. Se metedes aquí as direccións de correo, manda o correo electrónico. Que máis? Nada, xa está, planificar. Entón, queda planificado. Entón, eu enviaría este enlace, copiaría e pasaría este enlace a xente que me interesa. Cando pinchas neste enlace pasa o que vos vou mostrar agora. Ben, entón envío o enlace por correo electrónico ou por WhatsApp. Eu recibo ese enlace, entón pincho, e cando pincho vaime dicir que me descargue a aplicación, se non a teño descargada. Entón, descargaría esa aplicación. Ao descargala vaime dicir se permito notificacións e ademais vaime dicir que introduza o meu nome para aparecer nas conversacións e un correo. Eu vou meter un correo distinto da Xunta porque estou facendo 2 papéis, da persoa que planifica e da que recibe, entón este para recibir. E dime, non se pode conectar coa reunión porque ainda non comezou, porque eu dixen que iba a ser o mércores, vale? Se estivera a reunión conectada, conectaba, entraba directamente. Outro xeito é pinchar en unirse e meter na URL a dirección que me enviaron, pero é moito máis sinxelo acceder directamente. Pero podedes facer as dúas cousas. E vaime dicir o mesmo, non me podo conectar porque non comezou. Se estivera comezada, entraba na conversa. Bueno, pois espero que vos servira, porque en realidade tiña xa todo instalado. Entón, bueno, fixen aí un apaño entre ordenador e móvil, que podedes facer todo por móvil ou todo por ordenador. E que se alguén ten dúbidas, pois nada, podedes poñervos en contacto comigo e se sería aclararlo, pois eso. Veña, vémonos. Chao, ánimo, bicos.